intención de achegar o que se fala nos plenos á cidadanía, imos iniciar unha serie de vídeos cos que resumir cada pleno. Parécenos que é algo que nos permitirá, de algún xeito, pois, facelo máis accesible á fórmula que viñamos utilizando a toda agora, que era facer pois, resumos máis escritos, que en algún momento pois, poderemos tamén seguir facendo dependendo un pouco das necesidades e do momento, non? Entón, no pasado pleno, que foi o do 1 de decembro de 2022, pois o primeiro asunto de calado que se tratou foi a suba da auga que se vai efectuar neste 2023. Vai ser unha suba do 8,9%, porque se acompaña do IPC de setembro, que iso ven determinado polo contrato da auga, un contrato que lembremos que estendeu hasta o máximo legal permitido o alcalde actual no seu momento, que fora cando se fixera aquela obra na rúa de Xoán 23, a calle Nova, que para gusto de moita xente se destrozou desde ese momento. Pois unha das consecuencias para alén desa obra foi que temos, digamos, o contrato da auga blindado de alguna maneira ata o máximo legal de anos permitido e que vai subir un 8,9. Que vai supor ese 8,9% de suba? Pois vai supor que a empresa Viacua vai facturar só con ese 8,9% máis 70.000 euros máis no 2023 en Chantada. É dicir, esa suba vai repercutir a Viacua en facturar 70.000 euros máis. En total vai facturar 854.000 euros só en Chantada, máis o IBE correspondente. Isto faise mentres que non hai mantemento das infraestructuras básicas, como estamos vendo pois cada pouco, non? Cada vez que hai, digamos, unha serie de precipitacións de maior ou menor intensidade, é moi fácil que haxa desbordamentos. Certo é que en parte tamén é por deficientes canalizacións que se fixeron no seu día de regatos, pero tamén hai unha falta de limpeza clamorosa dos rexistros, falta de saneamento, ainda hai redes de fibrocemento que xa non están permitidas por lei neste momento, pero que se siguen estendendo no tempo en Chantada. Que queremos dicir con isto? Que mentres que a empresa vai facturar 70.000 euros máis do peto de todas e de todos, non hai investimentos e non se inviste en mellorar a calidade da auga nin a traída da auga. Por lo tanto, parecenos que este modelo de privatización da auga que o alcalde actual fixo no seu momento e que nos lega como hipoteca durante moitos anos foi un desastre, continúa sendo un desastre e será ainda un desastre porque se negan a revisar o contrato e néganse a abrir expedientes incluso nos momentos como de seca de auga nos que se ten demostrado que houve venta ilegal de auga sin contador por parte da empresa concesionaria. Por lo tanto, é un modelo fallido e é un modelo que repercute negativamente nos petos dos cidadáns precisamente nun momento de crise económica como é o actual con esa subida do 8,9% no recibo de todas e de todos na auga e no lixo que se vai traducir en 70.000 euros máis para a empresa concesionaria. Outro asunto que tratamos tamén no pleno de decembro foi a ordenanza do programa ou do plan ou do servizo Madrugadores, ou Madruga, desde o noso punto de vista, porque se debe empregar a linguaxe inclusiva que, sorprendentemente, nun servizo que precisamente o que busca é a conciliación que está recollido un pouco, estaba tamén no noso programa e no plan de igualdade que se aprobou no seu día o Concello de Chantada, e resulta sorprendente que os propios textos que van regular ese servizo pois non se acompañen de linguaxe inclusiva. Pero hai moito máis. En primer lugar, o que nós demandamos foi que non haxa un regulamento e unha ordenanza, senón que haxa unha ordenanza, porque a ordenanza, digamos, é o que maior rango é o equivalente a unha lei ou a un decreto, pero no eido local. Entón, o que demandamos é que ese servizo estea regulado por unha ordenanza, que sexa transparente e que todo o mundo saiba que criterios se empregan para elaborar a orde de entrada e, no seu caso, pois a listaxe da garda do servizo. Nese sentido, non hai uns baremos nin unha puntuación clara nos textos que se aprobaron inicialmente, entón nós xa anunciamos no propio pleno que íbamos facer unha serie de alegacións que a día de hoxe xa están rexistradas e elaboradas. De feito, nesas alegacións hai unha emenda á totalidade na que facemos unha única ordenanza con todos os puntos e con todas as correccións que estimamos convenientes. Por exemplo, non se recollía nada sobre a dieta que se debe facer, nós apostamos por produtos locais e de proximidade, contradicíanse entre pagos e baixas se non se pagaba cada 2 meses, pero despois os pagos eran trimestrais, polo tanto era algo inasumible e era unha chapuza, que eso se correxiu. O que intentamos é mellorar as garantías do texto, que o texto sexa mellor, e creemos que é un servizo que é moi necesario, que se debe por en andamento, que levamos demandando moitos anos, e é curioso que haxa que esperar a un ano electoral
para que se fagan e se poñan en marcha este tipo de iniciativas, pero en todo caso, cando se fan as ordenanzas, hai que facelas ben, porque facer ordenanzas mal, legislar mal, repercute despois en problemas, en, digamos, contradicións e, ao final, en criterios pouco claros que non deixen claro a todos os cidadáns quen ten dereito e como se confeccionan as listaxes da Garda. E para que os cidadáns e a cidadanía teñan credibilidade nas institucións, os criterios e as ordenanzas deben ser claras. Por eso presentamos un texto que mellora o que veo a pleno e que nos sorprendeu bastante que nas comisións informativas previas ao pleno que teremos en xaneiro de 2023 non se incluíse este asunto e a resolución das alegacións, cando se debería facer o antes posible para poñer en marcha o servizo. Os puntos que se continuaron, digamos, a estes puntos iniciais que xa describimos nos vídeos anteriores, que foron a suba da auga e o plano Madruga, pois foron 3 mocións. Concretamente, a primeira delas é unha moción que presentamos desde Por Chantada, que é unha moción sobre a demotanasia e a fiscalidade rural. Demostramos con datos nun estudo bastante completo que precede aos acordos que se propoñen na moción, pois que as provincias de Lugo, Ourense e Zamora comparten unha serie de problemáticas que fan que o modelo actual de financiamento sexa discriminatorio co rural. Temos un envellecemento elevadísimo e altísimo que xa se rexistra en toda a serie do século XX que fai que perdamos poboación xunto á emigración da mocidade. Temos unha elevada dispersión, ou seja, moitos núcleos de poboación moi dispersos no territorio, e temos unha serie de características que fan que dotarnos de servizos e ofrecer eses servizos sexa máis custoso que noutras latitudes. No entanto, o modelo de financiamento local vense caracterizando desde os seus inicios por primar a poboación sobre outros criterios, como pode ser a dispersión e a superficie territorial. Isto fai que os concellos do interior galego tamén os da provincia de Zamora e outros territorios se vexan especialmente lesionados e, digamos, que teñen que facer con moitos menos recursos moitas máis cousas, o cal normalmente non é posible e acaba redundando en detrimento da calidade dos servizos. Se isto unimos a que nos últimos anos hai tamén unha, digamos, agresión consciente contra servizos tan básicos como pode ser a sanidade, o ensino público ou incluso as pensións, pois fai un cóctel explosivo que cada vez fai máis difícil, digamos, resistir ou ter un rural con uns servizos dignos que fagan atractiva a poboación pois residir aquí, non? O que se pide nesa moción é que se aplique a Lugo, a Ourense e a Zamora o mesmo criterio que se aprobou por parte do goberno para Cuenca e para outros territorios, que vai un pouco en función do que permite o artigo 174 do Tratado de Funcionamento da Unión Europea para territorios, digamos, con especiais dificultades, igual territorios ultraperiféricos, como poden ser illas como Canarias, Baleares, pero tamén territorios que teñen unha mingua poboacional moi grande e que son periféricos, digamos, por a súa condición rural ou de dispersión ou de perda de poboación. O que entendemos é o que trasladamos nesa moción, que o acordo pide trasladalo ao Senado, ao Congreso e a diversas institucións para o seu debate e para que se empece a legislar por parte de diferentes institucións para crear un marco regulatorio que permita unha fiscalidade rural. Unha fiscalidade rural significaría, entre outras cousas, bonificacións á hora de contratación por parte das PEMEs e das empresas de diferente intensidade segundo o tamaño da empresa, non? Canto menor é a empresa, maior intensidade das axudas, canto maior é a empresa, menor intensidade das axudas, porque así é como se regula nos tratados. Isto permitiría, digamos, aumentar o emprego e favorecer que as empresas que están asentadas no rural, que teñen, digamos, outra serie de desvantaxes, pois por esa parte tivese unha discriminación positiva que lles permitise non só crear máis emprego, senón tamén mellorar a súa competitividade. Isto teria que, lóxicamente, vir acompañado de toda outra serie de baterías e de medidas, como ten que ser un reforzo desde os poderes públicos, lóxicamente, de servizos esenciais como a axuda a domicilio, a conciliación, e toda unha serie de servizos que, se non existen e esa carteira de servizos non é de calidade no rural, pois van facer que sexa moi difícil atraer nova poboación. En todo caso, creemos que é moi importante situar xa estes debates digamos, no marco público e que a xente empece a reclamar e a ser consciente de que no rural necesitamos políticas de discriminación positivas e políticas que non só poden concentrarse en aspectos a veces máis ou menos simbólicos, como aparecen na televisión, senón que hai que ir ao realmente importante, que é a fiscalidade
como se financian os servizos, como se financian as institucións e como se axuda as empresas a crear tecido e a asentarse nun territorio, axudar a cidadanía, axudar ao tecido empresarial e productivo, axudar ao tecido cultural e axudar aos servizos públicos. Sen ese entramado e sen esa rede vai ser moi difícil dinamizar o rural e reverter a demotanaxia, que é a perda acelerada que estamos tendo de poboación e que se está fomentando desde as políticas públicas polo abandono ao que se nos somete no eido rural. Nesta comarca sabémolo ben, só hai que mirar o estado das estradas, como estamos perdendo poboación a marchas forzadas. Aínda recentemente saíron os datos e a comarca de Chantada é a cuarta que máis poboación perdeu de todo o país entre xaneiro de 2022 e xaneiro de 2023. Polo tanto, urxe adoptar medidas e desde Interior Galego Viva por Chantada creemos que unha reivindicación central ten que ser unha fiscalidade rural que faga atractivos os territorios do interior galego. Outra moción que se debateu tamén foi unha moción do Grupo Municipal Socialista que pedía unha ampliación do polígono. Pareceunos unha moción interesante nese sentido, porque creemos que efectivamente o polígono de Chantada hai que darlle o pulo que merece e, sobre todo, hai que tentar crear unhas sinerxias que nos permitan falar dun polígono que co tempo se convirta nunha referencia, se non comeza a selo xa, en todo o que é a transformación alimentar que creemos que é o no gordiano no que se debe asentar o polígono de Chantada, asociar o noso sector primario á transformación e engadir valor a ese produto que se fai aquí. Entón, nese sentido, apoiamos a moción, que nos parece interesante, de ampliación do polígono, e ao final foi unha moción que saiu por unanimidade, igual que saíron as nosas dúas mocións que trouxemos a este pleno. A terceira moción que se debatiu neste pleno foi unha moción tamén de por Chantada que versaba sobre medidas a raíz do 25 de novembro, do Día Internacional contra a Violencia que se exerce contra a muller. Son unha serie de medidas que o que lles piden a diferentes administracións son compromisos efectivos, en medios efectivos. Nos últimos tempos, infelizmente, os medios de comunicación parece que só poñen o foco cando se fala de violencia de xénero ou ben nas situacións tremendas de mortes que se siguen producindo ou ben no discurso negacionista de certos grupos políticos que cuestionan a igualdade e que cuestionan a necesidade de ter medios e políticas que protexan a muller e que protexan as persoas que sofren violencia. Isto é así porque moitas veces o foco mediático sitúase naquelo que poda causar máis impacto, máis polémica e non no realmente necesario, que é pensar que se está facendo realmente, que se podería facer e como se poden mellorar as políticas con perspectiva de xénero. Nese sentido, entre outras cousas que se solicitan, está efectivamente que haxa unha rede de acollida real, que cando unha muller sofre violencia, que haxa unha rede de acollida real, que haxa, digamos, centros, que haxa casas de acollimento e que haxa unha rede de protección que neste momento é moi deficiente. Por outro lado, tamén pedimos ao propio Concello que mellore as políticas que está facendo en materia de igualdade e que a igualdade non pode ser rotular unhos paraguas ou rotular unhas camisolas en determinados días, senón que ten que ser unha acción continuada, pausada de todos os días e, sobre todo, que busque a concienciación e non colaborar con ningunha manifestación, digamos, que afonde na discriminación ou nunha visión da muller impropia dunha sociedade igualitaria. Entón, nese sentido, tamén nos congratulou que a nosa moción saíse aprobada por unanimidade de todos os grupos.